Sabemos que un museo é unha cápsula do tempo, iso hai que telo claro. Pero hai que facer o que eu chamo unha selección democrática. É dicir, que cada vez que alguén entra no museo, ten que atopar a forza unha peza que diga yo tuve uno desos. Entonces, ves que todo o mundo queda satisfeito. Unha regresión á nosa infancia a través da nostalgia. Iso é o que consegue unha exposición de xoguetes que percorre varios séculos no Pazo de Liñares en Lalín, cedidos polo coleccionista Antonio Chaves. Sempre intentamos e inténtase ter esas pezas que son referencia e sin descoidar en desamais o que foi o xoguete popular e tradicional e artesanal, porque sin eses xoguetes non existiría o xoguete industrial. Unha mostra fantástica coa que podemos deixar voar a nosa imaginación a través de 4 salas diferentes. O primeiro está dedicado ao mundo do cine, temos unha colección fantástica de lanternas, de cámaras e de outros obxetos. Tamén hai unhas vitrinas dedicadas ao mundo do circo e outro espazo dedicado ás marionetas. E despois hai unha sala de maior tamaño que é onde están focalizados os transportes e os animais. E para rematar hai unha sala dedicada ao mundo das bonecas e ao mundo da escola. Nesa última sala hai tamén un escaparate duns 5 metros de longitude no que vemos expostos de forma ecléctica todo tipo de xoguetes. Unhas 1000 pezas que repasan a historia do entretemento e que só supoñen o 10% da colección que ten Chaves, un persoeiro moi vencellado á cultura, escritor e tamén artista. De feito, o Museo do Mar de Vigo tamén acolle outra mostra cunha sala baixo o nome de Ludomar, xoguetes neste caso vencellados ao mar. Hasta temos o chanquete, o submarino amarillo dos Beatles, temos a primeira Barbie e toda a familia na praia, e logo temos de transatlánticos, bonecos que lle regalaban nos transatlánticos aos nenos que facían a viaxe nos transatlánticos. Temos tamén unha sección dedicada ao que é a batalla de Rande. Temos unha sección dedicada ao Capitán Nemo e ao seu submarino, o Nautilus. Galicia tivo firmas vencelladas ao sector do xoguete como Fundacións Rei en Vigo, pero tamén houbo empresas que facían colaboracións coas marcas máis importantes en España. Gracias a Galicia, gracias a empresas da industria conserveira, na zona norte, na Coruña, Ferrol, en Vigo, no caso de Vigo, por exemplo, la metalúrgica, a artística, existen os xoguetes de folla de lata de grandes firmas como poden ser Pallá e Rico. Aquí facíanse os dibuxos, por así dicilo, nas planchas de folla de lata que logo eles alá montaban. O xoguete ten a súa cara pedagóxica, histórica e tamén cultural, porque trascende xeracións. Pero ademais na colección de Chaves hai verdadeiras xoias, como por exemplo este Bugatti, un dos máis ansiados polos coleccionistas, pero hai outros moitos tesouros. O exemplar que hai de Betibu en Liñares está firmado por detrás, antes de que secara a arcilla, por Max Fleischer, que foi o gran deseñador de Betibu, un exemplar impresionante o que está ali, ¿no? De bonecas está, por exemplo, a Mariquita Pérez, a que está subida nun cabalo, que se ve o cabalo. Esa Mariquita Pérez é o que se chaman Mariquita Pérez de escaparate, que se fixeron moi poucas. E logo está, por exemplo, o proxector de Mickey Mouse, tamén hai moi pouquiños exemplares. Está o Nick sonoro, e hai cousas ali fantásticas. Facer unha selección para aquí non foi doado. Por que? Porque el ten un fondo de máis de 12.000 xoguetes. Entón, os 1.200 que vemos aquí son pezas moi escollidas, moi seleccionadas e todas que no mundo das persoas aficionadas ao xoguete e ao coleccionismo moi valoradas, non? 2 santuarios dedicados aos xoguetes e á fantasía que paga a pena visitar, sexa vostede neno ou adulto, porque a emoción non entende de idades. E lembren que o mellor xoguete é a imaginación. O mellor xoguete, sempre o dicía o pai de Charles Chaplin, no? Chaplin un día diante dun escaparate de xoguetes, e preguntou, papá, cal é o mellor xoguete? E lle di o pai, sinalándolle a cabeza, fillo, ese é o mellor xoguete, a imaginación. E sempre foi, o é e o seguirá sendo. E que non desaparezca nin a imaginación, nin o neno que levamos dentro,